Moi boas. Sempre tiven unha dúbida que coido que o voso consultorio vídeo matemático poderá resolver. A ver se me podedes axudar. Este ano, o 1 de xullo, celebrábase en Madrid a manifestación do orgullo e puiden ver no telexornal unhas cifras un tanto sorprendentes. Como se conta a xente que asiste a un evento e que marxe de erro temos nesas contas? E xa para rizar os rizos en un evento deste tipo, a xente entra, sae, chega tarde, move, salta, baila. Cando se conta a xente e como nos aseguramos de que non estamos contando a mesma persoa 2, 3 ou 4 veces? Agardo a vosa resposta. Hoxe queremos responder á pregunta de Ángel Vidal. Cando falamos do número de persoas que asisten a unha manifestación, o que se fai habitualmente non é contar, senón unha estimación do número de asistentes. Que quere dicir isto? Cal é a diferencia entre contar e estimar? Cando contamos, asignamos un número e só un a cada un dos elementos que temos nun certo conxunto. Entón, por exemplo, aquí temos 1, 2, 3, 4, 5 e 6 bonecos. Así sabemos exactamente o número de bonecos que temos. Porén, cando estimamos, damos unha aproximación do número de elementos que temos nun certo conxunto. Para buscar cantas cadeiras temos aquí atrás, vemos que hai 5 filas de mesas. Cada fila ten 4 mesas, entón teríamos 20 mesas. Se estimamos que hai unha cadeira por cada mesa, teríamos en total unha estimación de 20 cadeiras. Este cálculo non é exacto, pero si nos dá unha estimación do número de cadeiras. Para estimar o número de persoas que hai nunha manifestación, é habitual utilizar dous datos. O número de persoas que hai por metro cadrado e que área ocupa a manifestación. Entón, para calcular o número de persoas que hai por metro cadrado, por exemplo, un dos recursos é utilizar unha rexión que haxa na rúa da que xa se coñece cal é a súa área. Sacar unha foto e contar o número de persoas que hai aí. Con eso calculamos cantas persoas hai por metro cadrado e podemos estimar, sabendo a área total, cal é o número de persoas na manifestación. Vámoslo ver aquí nun exemplo. Aquí temos unha manifestación con estes bonecos na que hai aproximadamente 2 persoas por metro cadrado, pensando que cada casiña destas sería un metro cadrado. Como en total temos 26 casiñas, teríamos un total de 52 persoas. Un dos problemas que ten esta forma de estimar é que dixemos que había 2 bonecos en cada cadro, pero temos cadros que teñen un boneco e outros que teñen 2. De aquí vai sair un erro na nosa estimación. De feito, hai legislación que nos di que para medir o aforo de certos recintos debemos contar 2 persoas por metro cadrado cando as persoas están paradas e unha persoa por metro cadrado cando están en movimento. Entón aquí vemos a variación dunhas situacións a outras. Esta forma de estimar o número de persoas nunha manifestación ten varios problemas. Unha delas é que a xente non está homoxeneamente repartida. É difícil, entón, calcular cantas persoas hai por metro cadrado, pero, ademais, é difícil estimar a área que ocupa a manifestación. Pode haber árbores, como aquí, ou coches aparcados, que nos dificultan esa tarefa. O erro nunha estimación deste tipo pode ser moi alto. Se a isto lle engadimos que pode haber intereses que pouco teñen que ver coas matemáticas para dar a cifra de persoas que asisten á manifestación, chegamos á conclusión de que, efectivamente, as cifras que se dan poden ser moi dispares. O método de utilizar a área que ocupa a manifestación e o número de manifestantes por metro cadrado é un método moi sinxelo, que utiliza matemáticas moi elementais, pero tamén dá unha estimación moi burda. Hoxe en día hai outros métodos moito máis efectivos. Existe software que pode contar o número de persoas a partir de certas imaxes que se toman nas manifestacións, pero eso xa require matemáticas moito máis avanzadas.